Bos días, gaélicos días. Dende Mundo Gaélico continuamos a nosa viaxe pola historia do fútbol gaélico. Se nos episodios anteriores vimos como o xogo nace, sobrevive e aprende a organizarse, hoxe entramos nun período decisivo. Entre 1900 e 1916, a Asociación Atlética Gaélica deixa de ser só unha organización deportiva e convértese nunha peza central da Irlanda cultural e pública. A comezos do novo século hai un nome que marca a estabilidade, James Nolan. En 1901 convértese en presidente da asociación e manterase no cargo ata 1921. 20 anos na presidencia nunha Irlanda convulsa non é pouca cousa. Esa continuidade permite algo esencial, planificación. A GAA deixa atrás a improvisación constante e comeza a actuar como unha institución con rumbo claro. E mentres a estrutura se consolida arriba, no campo, a competición medra. En 1901, prodúcese un feito que segue a chamar a atención máis dun século despois. Londres gaña o All Ireland Senior Football Championship. Un equipo fora da illa proclámase campeón nacional dun deporte que se está a definir como símbolo identitario. A imaxe é potente e incómoda ao mesmo tempo. A Asociación Atlética Gaélica é nacional, pero é que a nación tamén vive na emigración. Poucos anos despois chega o primeiro gran ciclo dominante do novo século. Kerry imponse no All Ireland de 1903 e 1904 e máis adiante, xa na antesala da Gran Guerra, conquista 3 títulos consecutivos, 1913, 1914 e 1915. Ese triplete consolida unha tradición que marcará a historia do fútbol gaélico durante décadas. Kerry deixa de ser forte no gaélico para ser estrutural. Convén lembrar que estes títulos non os gañan seleccións condais no sentido actual, son clubs que representan o seu condado. A identidade nace no club, fórxase no club e ascende ao plano nacional a través del. Esa estrutura de abaixo cara arriba é a verdadeira columna vertebral da GAA destes anos. Pero o cambio máis simbólico chega en 1905. Ese ano apróbase a chamada Regra 27. A norma proíbe aos membros da asociación xogar ou asistir a deportes considerados deportes estranxeiros, foreign games, soccer, fútbol británico, rugby, cricket ou hockey. Non é unha cuestión técnica, é unha liña trazada no chan. A GAA define o que significa pertencer á súa comunidade. Quen cruza a fronteira deportiva queda fora. A decisión provoca debate, divisións, pero tamén cohesión, porque ao marcar límites, a asociación reforza a identidade. A partir dese momento, o fútbol gaélico non é só un deporte practicado en Irlanda, é unha elección cultural consciente. E en 1913 chega outro xesto que transforma todo, a compra do estadio de Jones Road, en Dublín. A GAA decide investir e adquirir un espazo permanente que pronto será coñecido como Croke Park, en honra ao arcebispo Thomas William Croke. Xa non se trata de pedir campos prestados, trátase de ter casa propia. A compra non é só unha operación económica, é unha declaración de permanencia. A Asociación Atlética Gaélica está aquí para quedar. Ten sede, ten centro, ten símbolo. Mentres tanto, Irlanda ferve culturalmente. A Liga Gaélica promove a lingua irlandesa. As sociedades culturais multiplícanse. En 1913 créase unha organización paramilitar nacionalista chamada os Voluntarios Irlandeses e moitos dos seus membros tamén participan en clubs da GAA. Non porque a asociación sexa un brazo militar, que non o é, senón porque o espazo social é o mesmo. Parroquias, vilas, redes locais onde cultura e deporte se mesturan. En 1916 está a Revolta de Pascua. Entre os seus protagonistas hai nomes vinculados a GAA a nivel local, como Harry Boland, membro activo da asociación e figura política posterior. Non se trata dunha decisión institucional da GAA, pero si dun feito revelador. O fútbol gaélico forma parte da vida pública irlandesa ata o punto de cruzarse cos grandes acontecementos históricos do seu tempo.
Cando chegamos a 1916, o panorama é moi distinto ao de 1884. A asociación ten unha presencia sólida, competicións asentadas, ciclos dominantes recoñecíveis, unha norma identitaria clara e un estadio nacional propio. O que nacera nunha pequena reunión nun hotel dun pobo é agora unha institución con peso cultural e político indirecto. E no seguinte episodio veremos como a guerra e a violencia deixarán de ser contexto para converterse en impacto directo sobre o fútbol gaélico. Porque a partir de aquí, o que ocorre fora do campo entrará definitivamente dentro del. Como sempre, vémonos nos campos.